O Comité Clínico revisará mañá as restricións que afectan os concellos de Vilagarcía, Vilanova, Cambados e a Illa. O conselleiro de Sanidade comprometeuse a esta revisión tras a reunión mantida cos alcaldes de toda a comarca. As vilas que se atopan no nivel alto protestaron pola falta de igualdade nos criterios. Pedir urgentemente que todos teñamos as mesmas posibilidades, que se agora se van a ter outros criterios que non solamente a incidencia, sino as hospitalizaciones na área sanitaria, pois como é lógico, todos os concellos os criterios teñen que ser únicos para todos os concellos. Os alcaldes piden que se deixe de culpabilizar a hostelería e que se cambien as restricións para que poidan seguir traballando. O tema é que se pechamos a hostelería, a xente vai a seguir quedando, reuníndose nos domicilios, donde non se teñen en conta ninguna medida de seguridade. E entón, bueno, pois eu tamén fago un chamamento de apoiar o sector, que xa bastante leva sufrindo casi durante 2 anos ou ano e medio. E con unhas condicións de seguridade, como se llevan a pedir outros concellos, pois que se lle deixe traballar tamén aos hosteleiros de Vilagarcía, de Cambados, de Vilanova ou da Illa, igual que se vai a facer cos concellos cuns niveis de incidencia exactamente igual ou superiores aos de Vilagarcía. A situación epidemiolóxica na comarca do Salnés non deixa de empeorar. Nos concellos que se atopan no nivel alto, Vilagarcía rexistrou hoxe 185 casos, Cambados 102, Vilanova 60 e a Illa 47. As cifras son altas, pero algunhas destas vilas non teñen persoas hospitalizadas. Pero temos tamén a tranquilidade de poder decir que son casos que son asintomáticos, que se deron como positivos unha vez feitos os correspondentes cribados e que son de persoas que se atopan ben, polo tanto non hai ingresos hospitalarios e tampouco non hai presión hospitalaria, nin tampouco hai ninguén ingresado nas UCIs. Os alcaldes agardan que o comité flexibilice as restricións. De non ser así, continuarán mobilizándose para que se leven a cabo outras medidas. Evidentemente, pois nos dirixiremos novamente á Xunta, como xa fixemos en días anteriores, para pedir a apertura da hostelería, sobre todo de restaurantes que non contan con terrazas. Na reunión, o alcalde de Sanxenxo tamén propuxo unha medida para evitar os peches da hostalería. Telmo Martín solicitou que se apliquen os mesmos controis que no ocio nocturno, con probas PCR, test de antíxenos ou certificado de vacinación.